Ben, vamos a empezar entón este tutorial no cal imos a aprender un pouquiño como facer ante un circuito, cales son as magnitudes fundamentais que deberíamos saber ou entender, como calculalas e todo elo nun circuito, neste caso en serie. Ben, vamos a empezar por repasar as magnitudes básicas. As magnitudes eléctricas básicas serían a intensidade, que é a cantidade de electróns que circulan pola sección do conductor nun segundo, represéntase pola letra I, unha I maiúscula, mídese en amperios, e eses amperios represéntanse pola letra A, unha letra A maiúscula. Ben, a seguinte magnitude sería a voltaxe, tamén se chama tensión, potencial, diferencia de potencial, represéntase por V e mídese en voltios. Os voltios tamén se representan por unha V. E logo estaría a resistencia. A resistencia represéntase pola letra R, R maiúscula, e teríamos que medilo en ohmios, que se representan por este símbolo. Outra magnitude que tamén imos calcular sería a potencia, que se representa pola letra P, e que se mide en vatios. W, vatios. As tres primeiras, intensidade, voltaxe e resistencia, estarían relacionadas mediante a lei de Ohm, que nos di que a intensidade é directamente proporcional á voltaxe e inversamente proporcional á resistencia. É dicir, I igual a V partido por R. Ben, pois agora imos intentar ver o que sería un circuito en serie e como calcular as súas magnitudes fundamentais. O circuito en serie sería un circuito no cal temos as tres resistencias unha seguida da outra. Podemos ver que está R1, que mide un ohmio, a continuación R2, que mide 2 ohmios, e a continuación R3, que mide 3 ohmios. Represéntanse por esta liña en zigzag, vale? E estas tres resistencias estarían conectadas a unha pila, que neste caso ten un valor de 12 voltios. Da pila saliría unha intensidade, unha cantidade de electróns, que lle chamar intensidade total. Porque neste caso, a verdade é que como non se divide o circuito en máis de un sentido de circulación, é dicir, é como se fora unha tubería que non se bifurca en varias tuberías, senón que sempre a mesma tubería, entón toda a intensidade que sae daqui ven por todo o circuito, pasaría por R1, a mesma intensidade pasaría por R2 e a mesma intensidade chamada intensidade total pasaría por R3 e volvería á pila. Ben, pois o primeiro que temos que facer sería reducir estas tres resistencias que están en serie a unha resistencia soa. Debemos de ir dibuixando todos os circuitos equivalentes que nos vayan xurdindo durante a resolución do exercicio. Este sería o circuito 1, por eso poñemos aquí C1, este sería o circuito 2, por eso poñemos aquí C2. Fixademos que acabamos de reducir estas tres resistencias a unha resistencia soa, chamámoslle RT. A pila sigue sendo a mesma, pero claro, agora, se antes tiñamos zona A, zona B, C e D, fixarémonos en que agora solamente teríamos zona A, que sería esta zona do positivo da pila, e teríamos a zona D, que sería esta zona pegada ao negativo da pila. Desaparecéronnos a zona B e a zona C. Ben, imos intentar primeiro e antes de nada calcular a resistencia total equivalente. Moi fácil de calcular, porque en serie nós simplemente temos que sumar todas as resistencias que temos nese bloque en serie. Neste caso, a resistencia total sería R1 máis R2 máis R3. Sustituímos agora polos seus valores. R1 vale 1, R2
vale 2, R3 vale 3. Facemos a suma e saenos que a resistencia total equivalente deste circuito sería 6 ohmios. E colocamos aquí o seu valor. Vale? Imos calcular agora a intensidade total do circuito. Como ben vos dixen, a intensidade total é a intensidade que sae da pila. Entón, esa mesma intensidade é a que sae tamén neste circuito e que percorrería todo isto. Ben, pois para calcular a intensidade total, ímonos sempre ao último dos circuitos, neste caso o circuito 2. E aplicamos a lei de Ohm, que lembrade que era I igual a V partido por R, aplicamos a lei de Ohm nesta resistencia, xa que é a única que hai neste circuito 2. Lembrade, para calcular a intensidade total, ímonos sempre ao último dos circuitos que teñamos, neste caso C2. E ali aplicamos a lei de Ohm. Ben, poñemos I igual a V partido por R. Que intensidade circula neste circuito? Pois a intensidade que temos por aquí é intensidade total. Entón poñemos IT. Que voltaxe hai neste circuito? É dicir, que voltaxe está aplicada aos bornes, é dicir, aos extremos desta resistencia? Pois fixadevos que esta resistencia está directamente unida á pila ou batería. Neste caso temos unha pila de 12 voltios, entón a voltaxe total sería de 12 voltios. E a resistencia total? Pois a resistencia total é a que calculamos antes, que vale 6 ohmios. Facendo estas contas tan simples, sabemos que a intensidade total sería de 2 amperios. Ben, esta sería a parte máis fácil. Resistencia total sería a suma das resistencias que temos en serie, e a intensidade total aplicamos a lei de Ohm no último circuito, poñemos a voltaxe total, a resistencia total e xa calculamos a intensidade total. Vamos agora con algo que igual nos costa un pouquiño máis de entender. A voltaxe. Que é a voltaxe? Pois a voltaxe é a enerxía que nos dá esta pila para mover os electróns ao longo de todo este circuito. A pila crea unha diferencia de potencial. Neste caso, crea unha diferencia de potencial de 12 voltios. Poderíamos decir que no máis hai 12 e aquí hai 0. Poderían ser 6 e menos 6, pero nós imos a interpretar que aquí hai 12 voltios no positivo e aquí hai 0. A voltaxe solamente se consume ou solamente cae nas resistencias. Entón, se aquí houbera 12 voltios, en toda esta zona, que íamos chamar zona A, fixados, zona A, en toda esta zona hai 12 voltios. É dicir que todo isto tería a mesma voltaxe, que poderían ser, neste caso, 12 voltios. Agora pasamos a través dunha resistencia. Entonces, na zona B xa non vai haber 12 voltios, senón que algo baixou de 12 voltios. Entonces, se queremos saber cal é a diferencia de potencial que hai entre A e B, é dicir, que potencial caeu ou se consumiu en R1, teremos que calculalo. En C pasaría o mesmo. Nós vamos ter unha voltaxe en B, pero despois de pasar unha resistencia, a voltaxe en C xa vai ser menor. Entón tamén imos calcular que voltaxe caeu entre B e C. E por último, vamos ter a zona D, que esta xa sabemos que a voltaxe serían, tal como estamos dicindo ata agora, 0 voltios. Pero imos calcular tamén que voltaxe caeu na terceira resistencia, é dicir, VCD. Temos que ter en conta que a voltaxe total son 12 voltios e que se van consumir en 3 saltos, AB, BC e CD. Por lo cal temos que a voltaxe total será igual ao primeiro salto, VAB, primeira caída de tensión, máis a segunda caída de tensión, VBC, máis a terceira, VCD. Como facemos para calcular VAB? Pois temos que ter en conta en cal dos dous circuitos nos vai ser máis fácil.
Para empezar temos que ter os puntos ou zonas A e B. Neste caso, aquí non temos B. Pasaríamos directamente de A, que sería esta zona, a D, que sería esta outra zona. Entonces non podería ser no circuito 2, tería que ser no circuito 1. Por eso poñemos aquí que para calcular o VAB nos imos ir ao circuito 1 e aplicamos a lei de Ohm igual a V partido por R en R1. Por que en R1? Porque é a que está entre os puntos A e B. Entón, igual a V partido por R, lei de Ohm, aplicada aquí, en R1. Que intensidade é a que pasa por esta resistencia? Lembrade que neste circuito en serie solamente temos unha intensidade que é a intensidade total, que percorre a totalidade do circuito. Entón, intensidade total, intensidade total, intensidade total a través de R1, intensidade total a través de R2 e intensidade total a través de R3. E a intensidade total a que volve á pila. Entón, que intensidade circula por R1? Intensidade total. Que diferencia de potencial hai entre os bornes ou extremos de esta resistencia? Pois VAB. É dicir, canto potencial caeu nesta resistencia? VAB. Porque está entre os puntos A e B. E así o facemos constar aquí. VAB. Se estamos aplicando no circuito 1 en R1, que resistencia imos poñer? Pois, obviamente, se estamos aquí, vamos poñer R1. Entonces, que datos sabemos? Intensidade total, 2 amperios. VAB, non o sabemos porque o queremos calcular. R1, aquí temos que mide 1 ohmio. Despexamos, o que está dividindo pasa multiplicando, VAB igual a 2 por 1, VAB igual a 2 voltios. Xa sabemos que aquí nesta primeira resistencia caeron 2 voltios. É dicir, se aquí houbera 12 na zona A, na zona B vai haber 10. O que nos interesa é a caída de potencial que se provocou na primeira resistencia, VAB. Pois esa caída de tensión ou de potencial serían 2 voltios. Vamos calcular agora BC, VBC, a diferencia potencial que hai nos bornes da resistencia R2. Caída de potencial que hai entre os puntos B e C. VBC tamén no circuito 1, pola mesma razón. No circuito 2 non temos os puntos BC. Entón, aplicamos a lei de Ohm na R2, no circuito 1, é dicir, nesta zona. Que intensidade percorre R2? Como ben dixamos antes, aquí solamente hai unha intensidade, chamaríase intensidade total. Pois intensidade total. Cal é a diferencia de potencial entre os bornes ou extremos de esta resistencia? Pois por un lado B, por outro lado C. VBC. E por último, se estamos falando de que estamos aplicando no circuito 1 na resistencia 2, que resistencia imos poñer? R2, obviamente. Sustituímos por datos e total calculamos antes que valía 2 amperios. R2 sabemos que vale 2 ohmios. Despexamos, o que está dividindo pasaría multiplicando. 2 por 2, 4, VBC igual a 4 voltios. É dicir, nesta resistencia houve unha caída de potencial de 4 voltios. O doble que nesta. É lóxico, porque esta resistencia era de 1 ohmio e este de 2. Si R2 é o doble, é normal que caia o doble de potencial nesta resistencia. Co cal, se aquí había 12 e VAB que eran 2 voltios, aquí podría haber un potencial de 10. Se ahora caen 4, aquí podería haber un potencial de 6, que vai ser o potencial que nos caia no último salto. Entón, vamos calcular VCD. Fixadevos en que V total, o potencial total 12 voltios, cae en 3 saltos. VAB, BC e CD. Se xa sabemos canto cae no primeiro salto e canto cae no segundo, con restar xa saberíamos VCD. Entón, unha primeira forma de calcular a última voltaxe. V total igual a VAB máis VBC máis VCD.
V total, 12. A primeira caída de tensión, 2. A segunda, 4. Mais VCD, que é o que queremos calcular. Despexando, vemos que VCD sería V total, que serían 12, menos a primeira caída de tensión, que son 2, menos a segunda, que serían 4. VCD, efectivamente, vai nos dar 6 voltios. Pero imos aplicar de todas formas a lei de Ohm para calcularlo dunha segunda maneira, a ver se nos dá o mesmo resultado. Aplicamos a lei de Ohm no circuito 1 na R3, porque o VCD está aquí. Entonces, a resistencia que nos queda no medio é R3. Ben, I total, porque sería a intensidade que percorre esta última resistencia, igual a VCD, porque R3 está entre os puntos C e D, partido entre R3. Entonces, aplicamos aquí a lei de Ohm, sustituímos, igual que antes, os datos, e vemos que, despexando, VCD danos 6 voltios. Obviamente, temos que dar o mesmo calculado dunha maneira como calculado da outra. E agora imos coa potencia. Bueno, a potencia ten unha fórmula que é potencia igual a V por I, voltaxe por intensidade. Nós, se queremos calcular a potencia consumida ou disipada nunha resistencia, temos que aplicar esa fórmula nesa resistencia. Temos que buscar cal é a voltaxe que cae nesa resistencia e a intensidade que atravesa esa resistencia. Entón, temos a potencia, se representa pola letra P, e que se mide en vatios. V, bueno, aquí houve un erro, isto sería a voltaxe, vale, que se mide en voltios, e a intensidade en amperios. Ben, entón, potencia en R1, potencia igual a V por I. En R1, que V tiñamos? V a V. Que intensidade? Intensidade total. Era a que atravesaba esta resistencia. Entonces, potencia igual a V por I, potencia disipada na resistencia 1 igual a V a V, porque R1 está entre os puntos A e B, e intensidade total, porque é a intensidade que atravesa ou percorre R1. Sustituindo os datos, temos que se consumen ou disipan 4 vatios en R1. Potencia en R2. Bueno, pois a potencia en R2, P igual a V por I. Potencia en R2, se nos vamos arriba ao circuito, estamos en R2. Que voltaxe hai entre os bornes de R2? V, C. Que intensidade circula por esta resistencia? I total. O cal, vemos que potencia en R2 igual a VBC por I total. Sustituímos os datos, 8 vatios son os que se disipan en R2. É o mesmo para R3, potencia igual a V por I, e aplicámola xusto en R3. Potencia en R3 igual a VCD por I total, porque a diferencia potencial que hai entre os bornes de R3 é CD. Que intensidade percorre esta resistencia? I total. Entonces, por eso, a potencia disipada en R3 sería VCD por IT. Sustituímos os datos unha vez máis e danos 12 vatios. Ben, bueno, pois espero que vos servira para algo e a continuación veremos como se fan os circuitos en paralelo. Moi ben, ata logo.